Derrota do Berberecho de Noia na penúltima xornada da Liga. Os amarelos caeron por 79 a 64 ante o Cambre, pero aseguraron o quinto lugar grazas ao tropezo do Quempape. A temporada de baloncesto está a piques de rematar e o Berberecho de Noia afrontará a derradeira xornada no quinto lugar, posición que quere manter no grupo B1 desta segunda fase da primeira división. Os noieses están en plena loita por eludir o descenso e este domingo perderon na pista do Óptica Cambre por 79 a 64. Os locais mandaron en todos os parciais, superando os amarelos por 5 ou máis puntos, polo que chegaron ao final do encontro cun colchón insalvable para os de Ángel Castro, a pesar dos esforzos que fixeron sobre a pista. Sen embargo, non foi un mal encontro para os noieses, que fixeron un gran esforzo, aínda que se viron superados sobre todo pola diferenza física cos xogadores do Cambre. Os locais foron por diante no marcador na meirande parte do duelo, aínda que durante 28 minutos a súa vantaxe non foi excesiva, manténdose o Berberecho relativamente preto no marcador para poder loitar pola igualada. Pero no tramo final do terceiro cuarto o Cambre púxose a 13 puntos. Os amarelos intentaron acortar a diferenza no derradeiro acto, pero o esforzo que fixeron nos anteriores 30 minutos deixounos sen moito fol. 79 a 64 final, nova derrota ao Noia, que ten un balance de 3 triunfos e 6 tropezos que lle deixan quinto. Posición que aseguraron logo da derrota do Quempape ante o Celtas Rabaza, polo que a derradeira xornada da primeira división será festiva no Alonso Rodríguez, aínda que queda por confirmar como poden afectar os arrastres da terceira FEB. Este domingo o Berberecho porá fin a unha complicada campaña na casa e medíndose ao líder do grupo, o Celtas Rabaza. O duelo disputarase o sábado ás 6 da tarde. O club está tamén de celebración polo campeonato do Clínica Juana Teinoia. O juvenil masculino proclamouse campeón da segunda división de Santiago ao vencer na final o Compañía de María por 62 a 68.